Era un segredo a voces e hoxe foi confirmado. Finalmente, as festas do verán de Boiro, que se celebran todos os anos na primeira semana de xullo, non terán lugar. Como pasou tamén con outras citas festivas noutros concellos, o Executivo boirense decidiu tomar esta decisión para evitar así as aglomeracións e minimizar os riscos de contaxio. Unha noticia que non nos gustaba ter que dala, pero bueno, por responsabilidade entendemos que estamos facendo o mellor para os nosos veciños. Eu nunca me imaginei na miña vida que tiña que decir esta noticia, pero bueno, temos que cancelar as festas de Boiro, polo que implica un riesgo moi grande para a saúde dos nosos veciños, que é o que para nós está primando en este momento. Hai que recordar que as festas de Boiro son as primeiras festas da contorna e eso provocaba, xunto coa aparición do bo tempo, a presencia ao comezo das vacacións, etcétera, etcétera, unha acumulación de xente en Boiro que a que nós estábamos encantados, pero que en este momento, debido á situación sanitaria que estamos a vivir, é un perigo que non podemos asumir de ninguna das maneiras e poñer en risco a todos os veciños do noso concello por esta situación. Aínda así, o Departamento de Cultura está a expensas das directrices que marque o Goberno central en canto á celebración de actividades e eventos ao aire libre, traballando en posibles alternativas de programación para este verán. A idea é a de manter a programación cultural en pequeno formato, contando con artistas locais, que son fundamentais para o desenvolvemento cultural no municipio. Traballaremos con eles para darlle desde aquí o noso apoio, pero sempre serán cousas pequenas para público controlado, traballaremos en ese aspecto. Tamén se segue a traballar para manter a publicación da revista Folía, que se edita co gallo das festas. Esta publicación, que sempre conta con empresas colaboradoras, será este ano gratuita para todas elas, co obxectivo de seguir mantendo estes vínculos co comercio local e tamén para agradecerlle ao empresariado o seu esforzo nesta situación difícil.